¿Qué tal, señoras y señores? Llegó el momento de la cocina en directo en la televisión de Galicia. Son las 6:30, estamos preparándonos para el Día de Defuntos. Por tanto, hoy vimos así y tenemos público en el platón. Un aplauso para la gente que está con nosotros. Fixádevos que caracterizados y caracterizadas tenemos a todo nuestro público. Bueno, decía que pasan das 6:30 e imos cociñar en directo e receitas é unha cousa que mandades vos os da casa, pero os cociñeiros, fixádevos nos cociñeiros de hoxe, os cociñeiros veñen maravillosamente ben preparados. Que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. fixádevos, quero que vexades a Xulio porque vin mortos. Vin mortos con mellor color que a Xulio, eh? No, no, en serio, mira, pai. É Merche, é Merche que está maravillosa, eh? Oiche, pois non é meu peor día, eh? Non, non. É Merche está tamén... Mira, fixádevos, que guapa está. Dá justo verte. Petit, darás cociñado así? Imos intentalo. Bueno, é seguro que a xente na casa estará pensando que vai cociñar agora esta xente, home, algo típico. Imos ver que é o que nos trae Óscar de Vilatuxe en Lalín. Boas tardes, son Óscar de Vilatuxe Lalín e hoxe vou compartir con vos a miña receita de bolos de vento. Primeiro, ponse nun cazo a pel de limón, canela en rama, leite e manteiga. Cando isto ferva, retiramos e incorporamos a fariña de golpe. Remexemos cunha espátula e cando forme unha masa, retiramos do lume. Botamos as xemas de ovo, logo botamos as claras batidas a punto de neve, nunha tixola teremos o aceite quente. E botamos coa axuda dunha culler porcións desta masa, que triplicará o seu volume unha vez que este frita. Espero que vos guste esta receita. Doces de defuntos de Samaín, por iso vimos así, porque o lunes, a noite do lunes ao martes é o día de defuntos, o martes. A ver, que imos facer con todo isto? Eu vou facer boliños. Boliños, como a propón Víctor, pero vou rechealos dunha crema... Bolos de vento, non? Bolos de vento, recheos. Vou facer os recheos. Ola, recheos de que? De crema pasteleira, rica, rica. Sí? Sabes unha cousa? Van estar de medo. Xulio? Pois, eu vou facer unhos... Unhos osos de santo. Unhos osos? Osos. Osos de santo. Osos de santo. Como os vas facer? A ver, contame así un poquinho. Pois moi ricos, como os vou facer. Ah, xa, ten razón, vai estar moi rico, sí. A doce, de muerte. Vale, pois veña, nada. Xa, non quero que me contes nada, non me expliques nada. Vamos cociñar, veña, contigo, veña. Vamos, alá. Bueno, aquí teño facendo un xarope, vale? Vale. 200 gramos de azúcar, 80 de auga e a corteza dun limón. É que me dá impresión mirarte. Sí? Sí. Pasa ya moitos. Vale, entón estás facendo un xarope, non? Un xarope. E aquí, por outro lado, teño 250 gramos de farinha de améndoa. Vale. E non necesitamos nada máis para a masa. Simplemente, ahora que empezou a ferver, que ferva 4 ou 5 minutinhos, o sea... Vamos ir botando o almíbar aquí, e vamos a mezclar, e vamos a estirar. Entón, como vai facer osos... Entendo que isto vai ser o cilindro do oso. Eso, eh? O sea, a corteza do oso. O que é o oso? O oso por edro. O oso por edro, vale. E despois vamos rellenar tamén. Ah, vale. Valo encher co... De que? De que? Unha cremiña de chocolate. Está interesante o sistema, vale. Gústame. Vale, entón vas indo, non así? Vou indo, vas indo así, pois... Vou atemperando chocolate tamén. Eu vou indo con Merche, entón. Muy ben. Queda aí co... Co xarope, a ver, para facer a masa, que é unha masa de petit chou, como de que? Os petit chou, sabes, o que profiteroles, petit chou, todas estas son as mesmas masas. Bolos de vento. Bolos de vento. Bolos de vento. Buñuelos, que se diría tamén. Vale, en castelán é buñuelos, claro, non? Claro. Vale, bolos de vento para a xente da casa, buñuelos en castelán, pero nós aquí queremos decir bolos de vento. Bolos de vento, pois a masa... Petit chou en Francia, como é? Petit chou. Os podense facer fritidos, non só se os imos facer fritidos despois, pero podense facer tamén no forno. Esta mesma masa no forno é a que despois medra e nese interior que queda oco, aí por recheos. Ah, vale. Os usos. Os? Os usos. Os usos. No, tampouco. Non sei. É moi novo. É moi novo. É que vos aquí pensar... No, de verdade, Merche, tesme en moi alta estima. No, é que é verdade, é que pensas que eu sei de cociña. Eu non sei, eu sei un pouco de televisión, pero de cociña nada. Pero cando estabas no instituto e tiñas o recreo, non ibas a comprar xusos que eran como unha masa alongados así despois por dentro, tiñan crema pasteleira? Pero que dixo?
Bueno, focho o instituto, focho o instituto. Sí, pero ti tens como 30 anos máis que a mí, Merchi. Teño un coitelo aquí, teño un coitelo. Ti tens como polo menos 30, polo toma, menos. Toma, ose sí, Merchi. Vale, ose sí. Podesme empezar, si queres, oxe. Vale, veña, contanos. Va, bolos bueno, de vento. Esta auga fervendo. Vale. Botamos 25 gramos de manteiga, un chisquiño de sal e 25 gramos de azúcar. Ten vale. Aí un, sabes que me gusta moito aromatizar, ten por iso un cachiño de limón. Xa ferveu, a manteiga xa se derretiu, o azúcar tamén, imos sacar. Aquí, como nos gusta moito a cociña de aproveitamento, direi que este limón é da receita de onte. O que nos sobrou do limón de onte, pois estamos utilizando aquí. Vale, entón, déixalo que ferva. Sí, está fervendo e agora dun solo golpe botamos a fariña peneirada, vale? Que leva un chisquiño de nada de lévedo. Vale. Podemos así. Vale. Se son... Non botes por fora, muller. No, porque eran 75, van a quedar 72. Vale. E por que a botas de golpe? É así, estas masas fanse sempre así, escaldase a fariña. Ah, escaldase a fariña. Escaldase, e agora, vale. Remexemos aí. Sacamos xa e remexemos. Unha vez que ferve, retíralo, non? Sí, está moi quente, entón retiro. Para darlle voltiñas. Queres que xa apague aquí? Sí, sí, porque xa non precisamos máis. Vale. Cando está a masa feita, cando se retira das paredes, mira, se despega das paredes. Vale, vale, cando vas dándolle voltas se retira así toda, vale. Sí, ves? Xa é unha masiña, mira, ves? Entón, entendo que este é a masa que xa che queda todo nunha pelota, é a masa sí. Dos bolos de vento. Falle falta agora eses dous ovos e hai que ir integrándoos aquí. Podemos facelo de dúas formas. Como dixo Víctor, separando xemas de claras, ou eu vou a facelo... E que invito? O invitado. Será Óscar. Óscar, oi. Perdón, Óscar. Óscar, Óscar, Óscar de Vilatuxi. Como vale, dixo Óscar, pode separarse xemas de claras, ou eu, hoxe que temos pouco tempo, vou botar os ovos unha a un xa. Vale, perfecto. Pois para que vexa o noso convidado Víctor Óscar de Vilatuxi, o que estás facendo, ímolo chamar. Que pase, por favor. Óscar de Vilatuxi, dale un aplauso para él. Que tal, Óscar, como estás? Muy bien, muy bien. Perdón, Óscar. Pasa para aquí, diante. A ver, vente a botarlle un vistazo o que está facendo esta muller aquí. Ven. A ver, conta. Estou facendo bolos de vento. Muy bien, muy bien. Como facas ben. Entón, agora, mira, parece que a masa que non quere ese ovo, sabes, que non se integra, pero pouquinho a pouco. Ah, vale. O sea, vanse sempre de un en un. Primeiro integramos un dos ovos e cando este perfectamente integrado no amoado, engadimos o outro. Ah, moi ben. E a ti gustache moito facer doces? Sí, sí, que se... Dase semeando? Sí, sí, son cociñeiro e de vez en cando posta hai que dar repostería tamén. Ah, pois ten que vir, ten que dar un día aquí a cociñar. Ademais de tres recetas que vir un día aquí a cociñar, non sei, un día si que nos falta algún destes, no. Cando enterren a Xulio, porque vouche dicir outra frase. Ese corpo pide terra. Veña, está integrando, non? Sí, ves que non está. Cando estea unha masa perfecta, botamos outro ovo. Buah, separas así. Bueno, pois veña. Sí, vas ben, vas ben. Vai integrando que nos vamos integrar na vida a Xulio. A ver. Bueno. Hola, Xulio. Hola, Óscar. Hola. Mira, eu vou facer uns osos de santo. Ah. Vale, entón teño aquí 250 gramos de amendoa e aquí, ves, xa teño almíbar feito. Ben, ves que rápido se fixo? Sí. Leva 200 gramos de azúcar e 80 de auga. Ben, A corteza, un poquinho de corteza de limón verde. Entón, agora simplemente teño que ir engadindo aquí. Ah, amigo. Eso non se queima, nin nada. No, é remexelo moi ben. Oh. Ah, vale, remexes con iso. Vale. Claro, primeiro que enchoupe ben a amendoa toda e despois traballaremos o camán. Espérase que se enfríe, vale mesturando todo. Non vai, isto enfría rápido. A que tempere un pouquinho, non? Enfría rápido. Vale. Isto, ahora vale. Xa non podemos ir. E, por exemplo, con todo iso que tens aí, pa cantos osiños che dá? Pois vámoslo ver. Que boa resposta. Un ordez. Como cociñeiro acabasme de deixar... Un ordez ou doce. Un ordez ou doce, vale, vale. Máis ou menos. Vámoslo ver. Vámoslo ver, no, a ver, todo depende do grosor que queiramos, que queramos dar, hai xente que lle gusta máis, porque esta é unha masa moi parecida a do mazapán. Ajá. Hai xente que lle gusta máis espeso, hai xente que lle gusta máis lixeriño, entón, vale. Depende do grosor que lle demos, e agora vamos a ir traballando, así pouco a pouco, hasta que se nos despegue. Pasa xa algo, Merchu, que has que xe xude.
Estás ben? No, que se puso a alarma, pero xa estás aquí teí. Xa está, está a Merche xa arranxou. Bueno, Óscar, como ves a situación? A ver, ti quen crees que pode gañar máis o teu padal? Pois a ver, os dous van polo camiño. Os Osos de Santo, pois... E con chocolate, pois, parece-me unha boa proposta. Merche, o Merche, cos bolos de vento, pois tamén. Tres cuartos do mismo, non? Hai que esperar. Bueno, hai que esperar. Até que vexamos o resultado. Resposta moi galega, o de hai que rinda, hai que ver, hai que... Bueno, Óscar, vou xe pedir que te sentes no noso trono, na zona de sufridores. Un aplauso para Óscar de Vilatuxe, que está con nos coxe. Non voltas co prato, un aplauso para ele. Ai, que temos unha chamada telefónica. Ai. A ver. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, que tal? Podes falar un pouco máis? Hola? Hola. Ti és Begoña? Oi, me vean, cañotas. Ah, ti és Begoña, non? Si, sí, son Begoña. É que te extrañaba. Dio, é que non te perdo nin os días que non ves, Mira, hoxe chamo porque está o padriño do meu fillo aí. Como? Que Óscar é o padriño? Oscar... O padriño... Ah. Exacto. Entón chamei por eso. Ah, vale. É o padriño de Artai, que é o teu fillo, non? Sí. Vale. Que tal, Óscar? É bo padriño? É bo padriño e é boa xente. É boa xente, sí. É cociñeiro, sí. Que tal? Porque dicía que é cociñeiro. Sí, cociña moi ben. Dánselle ben as filloas. Ves? Era ben as filloas. Oiches, Bego, xa que non estás aquí, vou te meter nun apreto para que despois, cando veñas, che boten a bronca, pero... Sí. Ti quen penses que vai mellor dos dous hoxe? Cal é a pregunta por 50 euros? A pregunta dos 50 euros é cal é a cociñeira que non está hoxe no programa? É broma, Begoña. A ver, contame, cal se inspira máis confianza, pues, sino que estás vendo? A min gustan os dous, a verdad. Pero bueno, a mí no chocolate gústame moito. Xa, que vamos polos osos de xulio en vez de polos bolos de vento. É que a mí no chocolate encántame. Tamén me gusta a crema, pero o chocolate... Xa, mira, Xulio, ao final querenche ben, Sí, así, de lonxe. De lonxe, sí. Querenche ben. Bueno, Bego, mándoche un bico gigantesco, vémonos pa semana, vale? Un bico. Veña. Chao. Begoña, de Ríos, Berín, que grande, eh. Ah, Xulio, ah, creo que teño que ir contigo. A ver, contame. Nada, mira, xa casi está, ves? Non está pegañosa. Sabes unha cousa? Está cheirando chocolate. Buah! Non se pode tocar? No. Vale. Buah! O chocolate está, mira, debaixo... Está cheirando? Debaixo ten... Está o baño María, non? O baño María, xa. Para que? Para que non se nos queime. Que pasada, que ben cheira. Tamén se podía derreter no microondas, pero microondas, con moito cuidado, entramos de 30 segundos. Porque senón queima, senón... 30 segundos, movémelo un pouco. 30 segundos, movémelo un pouco. Baño María, non hai problema que se queime. Polo aí, olvidaste. Mira, a textura que ten que quedar é así. Ajá. Ves? Compacto, que non se nos desfaga demasiado. O sea, que non se desfaragulle, que non se desfaragulle. E, sobre todo, que non se nos pegue. Vale. Parece unha cookie gigante, unha bolacha, unha galleta, verdad? Claro, despois, ahora... Claro. Xa verás, e despois isto vámoslo amasar. Claro. Entón, esta masa é unha masa que ten que repousar. Ou ben agora, ou ben despois de facelos. Nos imos deixar despois de facelos. Vale. O sea, primeiro van os facer e despois vai repousar, non? Ahora xa imos ir directamente a... Vale, pois limpa isto, que, mira, calquera diría que é cociñeiro, mirada como ten isto. Mira, cañotas. Limpa un pouquinho, vale. Veña, tens excusa porque hoxe estás medio morto, tens excusa. A ver, Merche. Xa están os dous ovos integrados, primeiro integrei un... Buah, sí que se integraron, Sí que se integraron, mire. Fixádevos, sí que se integraron, Está unha masinha moi... É verdade. Está preciosa, ves? Agora só habería que fritir. Temos aí o aceite quecendo. Pois vai fritir dentro dun cachiño. Vale, agora non, porque sabedes que imos facer agora? Coñecer se a Galicia, aos galegos, ás galegas, lle gusta ou non lle gusta o doce de defuntos. Galicia, gusta ou non gusta o doce que facemos por defuntos? O dulce, madre mía, que non mo quiten. Os osiños de santa. A mí me gusta máis como facíamos cando éramos pequenos, que levábamos o collar cas castañas. Facíalos unha cousa e me parecía a masa dos churros. Non me puxen a facíalos. Cando éramos pequenos, facíamos eso. Si, a lo mellor un bizcoito con gabaza. Meus favoritos son os de vento totalmente vacíos. Os buñuelos son bolos de vento. Están moi ricos. Se mordan feitos, sí? Coa crema pastelera que veñen dentro. Calquera día probo. De chocolate. A mí gustame todo, ben se me ve. De nata. Eses encantame. Tamén, eses compro na pastelería. Son
lerpeiras, non se podan feito. Encántame, porque eu tamén sou moi lerpeire. A ver, o certo é que calquera época do ano é boa para comer doce, non? Home, claro. Calquera época disti apetece, dá ganas. Pero o que tamén queremos neste programa é repartir cartos. Se antes non o dixen, non dixen que podedes chamar ao programa. Podedes chamar porque imos repartir cartos. Xa falamos con Begoña, agora a receita xa nos podes comentar, pero podedes gañar 50 euros agora ou 50 despois, dentro de 5 minutinhos. Atención, que imos coa primeira pregunta, Xulio. A ver se sabes. A ver. Que tipo de fariña utiliza Xulio para facer a súa masa? A que non digo? Non o digo. De amendoa. Ah, vale. Se non o digo hoxe xa, con que tipo de fariña fai Xulio a súa masa no día de hoxe? Con amendoa. 50 euros en xogo, vale. Podedes comezar a chamar ao teléfono do programa porque está sendo un programa de medo. Veña, que andas a facer? Pois mira, collín a mitad da masa e coa axuda dun papel de forno e mole ir estirando. Mira, ainda está morniña. Ah, sí. Pero válenos vale. Perfectamente para estirar. Entón, darlle a volta, metes a masa. Darlle a volta, sigo o papel, non? Eso, eh. Vamos estirando un pouquiño. Que guai. Vale, vale. E despois, aquí teño un pouquiño de azúcar glas, azúcar moído. Isto entendo que é para facer os rolos. Eso é para facer os rolos, efectivamente. ¿Ves? Mira, porque despois dentro vai levar o recheo. Mira, vale, ahora, vale. Cortamos aquí un pouquiño simplemente para cuadrar, para que nos quede alineadiño. Ajá. Esta masa toda recuperámola, ¿eh? Vale, volver a utilizar, eso, ¿no? Volvemos la todo masa. Sobrante, recordad de guardarlo para volver a utilizar, pues es una tontería tirada. Claro. Eso. Veña, cortamos. Cortamos así también. Entonces, con ayuda de un pau, sí. Un plástico, una varilla, un... Sí, no sé, puede ser bimbi, bambú, bambú. Con que esté limpo, mira, y ahora ímolo a dar una vuelta. Oh. ¡Ay! Está untado en azúcar glas, espera. Está que... untado en azúcar glas, está sello soltando. No es tan fácil, ¿eh? Parecía fácil. Parecía fácil, pero a ver. Pero no, ¡ay! Mira, ay, vamos, ay, ay, hacemos. Ay. Ahí ven. Non ven. Hay que amasar un poquinho máis. Tranquilo. Aviso, siga amasando, eu vou xuntamente, ti siga amasando. Ay. Moi ben, Xulio. Talo facendo moi ben hoxe, Talo facendo maravillosamente ben. Merche. Mira, estánse fritindo os boliños. Oh. A ver se si eres capaz de ver. Vanse dando volta eles soliños. Ah, viran eles solos. Mira, che, que viran eles solos algúns. Pero por que viran? Porque están ben enseñados. Pero escoita, fanse rápido, Sí. Algún hai que axudalo, sabes, porque está un pouco vagoneta, pero deberían, sabes, van dándose volta eles oliños, así. Teño un mellor color que a Xulia. Xulia ten un color un pouco máis, debería ir ao médico, Sí. Eu vou salir de aquí, eu se diríalle que fora ao médico. Entre unhas cores máis e as outras non lle salen os color osos. De sangue non ten. Xa está, cañotas, non te pases. Non sei. Eu vexote bastante ben, hoxe ben posicionada, Non sei se pedirlle a Óscar que veña a ver isto. Vale, dille, a ver que lle parece. É cociñeiro, ademais. Vámonos chamar, Óscar, por favor, acompáñanos, ven por aquí, anda. Por certo, que van levar por dentro? Crema pasteleira. Oh, un aplauso. Ven por aquí. A ver, bótalle un vistazo aí. Aí, mira para aí. Os bolos de vento. Moi ben, fladiños. Sí. Dan unha volta ele sol. Sí, porque cando empezan a coller calor, que están casi xa feitos, xa... Miran eles automáticamente. Sí. A ver, son mandadiños. Claro, son guiadiños. Son guiados, Mira, despois por dentro podese poñer crema pasteleira, podese poñer un poquinho, podemos robar un pouco de crema de chocolate de por aí. Ah, tamén. O que queiramos, nata montada. Ah. Están riquísimos. Pero fanse super rápido, quero dicir. Sí. Mira, tío, que lle levou facelos, nada. O sea, iso que fun alí a mirar que o que estaba desfacendo. Vas con tranquilidade, o sea, é algo que podemos facer na casa agora que temos eso, pois época de comidas, que veñen as comidas familiares, pois podelo facer cando queirades, Sí. Non hai problema ningún. Vou fritir algúns máis, que despois sempre se comen, ¿verdad? Vale, sí. E dale. Vamos xunta a Xulio que quedaba o pobre un pouco... Fastidiado, quedaba fastidiado Xulio, pero non lle daban volta así os roliños. No, ahora usa. ¡Home, Xesús! Saltou a noticia. É unha masa moi delicada. É unha masa moi delicada, entón, por eso nos axudamos do pau. Con ti tes unhos dedos un pouco gordos. E teño armado uns dedos moi delicados de pianista. ¿Ves? Mira. Sí, o que pasa é que a almendra é moi quebradiza. Claro, a almendra é complicada. Dá traballo... Pero ele non entende eso. E co azúcar glas, axúdanos a que nos salga...
Nótase que es cociñeiro, que estás claro, claro, comprendo, sí, lo sabes. Sí, comprendo. Yo estoy dando de caña, estoy en su piel, estoy en su piel. Está lo viendo sufrir, ¿no? No, pues es complicado, ¿eh? Es negro. Cuando sale mal es negro, pero muy pero bien. Bueno, dos no, sostén. Poco a poco. De todas formas, esta masa ahora que tenemos que dejar reposar, dos horas así feito, para que dureza un poquillo. Hay que dejarlo reposar una vez que os vas. Vale. Eso, no sean más pues, cómodos de Óscar, antes de probarte, has que sentar otra vez. Muy bien, pues... Importa-te. Nada. Cuidamos otro aplauso a Óscar de Vilatuxe, que está con nosco, comprendendo os cociñeiros cando non lle saen as cousas. ¿Qué? Como te gusta, ¿eh? Sí. Gústame moito. Ahora qué? Mira, ahora vou enseñar os que xa teño reposo. Ah, vale, tens xa uns que vale, reposaron. Estes xa reposaron. Esta é a máxe de televisión que facemos normalmente. Pois pues sí, hoxe facémosla. Mira a textura que teñen estes, que están xa máis duriños. Vale. Estes ainda están completamente blandos. Vale. Podelos coller, ¿eh? Temos aquí os blandiños. Ai, sí, que están blandos. Claro, están moi blandos, pero o contacto co aire, mira, estes reposaron dúas horas. Fixádelos. Ah, aí está, mira. Estes están máis blandiños que estades vendo na casa, que son os que fixo agora. Ves, como se soltan, ademais, soltan, se ves. Sí, por eso hay que dejar los que tienes. Pero estes... Ah, mira estes. Estes ahora... están máis duriños. Ves, estes están máis duros. Mira, estes osiños ahora vamos rellenar vale. Con unha crema que fixen de chocolate. Vale. Vale. É unha crema pastelera, moi sinxela, medio litro de leite, 50 gramos de maicena, dous ovos e chocolate ao gusto. Medio litro de leite, 50 gramos de maicena, dous ovos e azúcar ao gusto. Azúcar ao gusto, que xa o chocolate leva... Eso, que xa leva... Non, é cacao, é cacao. É cacao, vale. Entón, agora vamos coller unha manga pasteleira que teño aquí debaixo e vámoslos rellenar. Isto. Hai alguén que quere gañar cartiños no Voltas co Prato? Imos ver quen é. Gelines! Dime. Hola, que tal, como estás? Ben, aquí vende vos. Ah, estarnos vendo, far ben, é o que hai que facer. Estas horas da tarde hai que estar vendo Televisión de Galicia. Gelines, estas horas é a todas as horas da tarde. Pois pues claro que sí. A ver, chámanos non desde Vigo, non? No, de Curtis. Ai, de Curtis. Pois a min dixeronme de Vigo, aí pon Vigo, bueno, non pasa nada. Bueno, pues... Pois entón eres casi veciña miña. Pois sí. Ves? Porque Curtis e Arzúa, eso casi... Casquina, sí, é boa moito Arzúa, eh? Sí. A feira. A feira, sí. Va, temos boa feira, eh? Sí. Temos boa feira en Arzúa. Pois a ver, sí que é certo. Gelines, vou intentar darche 50 euros, vale, para que vayan para Curtis. A ver, contame con que tipo de fariña fixo Xulio a masa dos seus osos, por 50 euros. De almendra. Moi ben! 50 euros. Gracias. Para Gelines, para Curtis. Carlos Ben. Oiche, Gelines. Tens que vir un día. Bueno, pues tamén se vai. Claro, ves un día, ves desde Curtis, está tranquilamente. Non? Sí, sí, ¿quen, sí. Quen crees que vai gañar hoxe? Pois a min gustan os dous, Non, xa, pero ese é moi gallego. Tiña que probalos. Pois tens que vir. Pois claro. Claro. Bueno, un bico enorme para ti, vale, Gelines? Vale, gracias. Veña, chao, chao, felicidades, chao, parabéns por esos 50 euros. Un aplauso gracias. Para Gelines. Gracias. Xulio, arrancaches, ¿eh? Metíchele quinta, ahora sí, ¿eh? Bueno, pasai aí un ratiño complicado, oh. ¿Eh? Pasáchelo mal, un ratiño complicado, sí, porque sí, sí, sí. É o que decía Óscar, que a améndoa... Creva, moi fácil. Claro, entón... Claro. Hai que ir, para pa que salga esto ben, hai que ir buscando un puntiño entre pero agua, mira. Azúcar... E améndoa. Son as cousas do directo. Estamos facendo cociña en directo na Televisión de Galicia. Estas cousas pasan ou non? Pero pásame sempre a min, cañota. Bueno, pero porque... Tiérese así. Pásate sempre así porque eres tío, que hai así un pouco máis, eu que sei. Está preparado isto para que vaya. Está todo preparado. Vamos xunta a Merche, a ver. Merche. Mira, reboceinos cun pouquiño de azucre e canela e agora estou recheando con crema pasteleira. Que ben, Merche? Estas mangas, estas boquillas están genial porque furan un pouquiño e despois a metes a crema e xa vas notando que se rechea. Ves para fora. Dios, como se vai poñer Óscar, eh? E aí queda. Podes escondelo máis e que sexa unha sorpresa ou podes enseñalo un pouquiño. Bueno, pues mira, ti vai enchendo aí que teña un aspecto maravilloso. De verdade, voulle contar a Galicia 4 cousiñas sobre os doces, porque nestes días as pastelerías galegas anticipan o día de todos os santos. Os doces máis típicos inzan os escaparates. Chulas, osos de santo, bolos de vento ou penelets son os máis clásicos. Pero tamén hai outras invencións algo máis modernas que fan as delicias dos cativos da casa. A orixe destas lambetadas case sempre é descoñecida, pero polo visto... As ánimas que nos visitan nestes días agradecían que houvese larpeiradas á man. Xusto por iso, aínda hoxe, hai doces en moitas casas de Galicia, xa se sabe.
os convidados en Galicia sexan deste ou doutro mundo, non poden marchar sen comer algo antes. Hoxe, polo que poida pasar, facemos bolos de vento con Merchi e osos de santo con Xulio. Dous clásicos deliciosos, perfectos para acompañar calquera café e para morrer de prazer. Tomade nota das nosas receitas porque son doutro mundo, hoxe non voltas co prato facendo doces de santos ou do día de todos os santos. Merchi. Rematei. Remataches? Rematei. Estou limpando xa. A ver, mira, quero ver a bandeixa. Galicia, quero ver a túa bandeixa. Mira, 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 mira que maravilla. Boliños de vento, recheos de crema pasteleira. Pua. Ricos, vamos, riquísimos. Vale. Con toque de canela, vamos. De que están recheos? De crema pasteleira. Como? Repito, por favor. De crema pasteleira. Pois aí vai a pregunta de concurso. Que delicioso, espectacular, rico, fantástico recheo lle botou Merchi aos seus bolos de vento. Crema pasteleira. Chamade ao teléfono do programa, podes gañar 50 euros no voltas co prato. Vamos ver se Xulio rematou cos seus osos. Vamos. Hola. Pois chegaste xusto a tempo, cañata. Parece que foi Dios. Sí. Verdad? Parece que foi. É un bo día para falar. Sí. Dalle aí, veña. Mira. Ole. Ole. Oh, como me encanta o chocolate, eh? Leva Dios. Chocolate por dentro e chocolate por fora. Chocolate por todos os lados. É como se fora un fosquito de chocolate. Óscar, vente. Óscar, ven, un aplauso para Óscar que vai probar os postres, os doces de defuntos unha volta co prato. Vente, vente, vente comigo, vente. Ponte aquí, por favor, Óscar. Que? Las mites. Colócate aquí. Ai, Dios mío. Tempo de defuntos de Samaín. Estes doces, por certo, que hai moita xente que os está vendo, tamén se poden facer moito polo entroido. Tamén se fan. Sí, en Semana Santa tamén. Así que xa sabedes. Óscar, por favor, ponte aquí. Tens que ir probando os dous. Que decisión tomar ahora. Sen presa, pero sen pausa. Os dous teñen boa pinta, un clásico. Ten en conta o risco da améndoa tamén. Valoraremos todo o proceso. Dalle aí, veña, vai probando. Aí están os bolos de Merchi de primeiro, recheos de crema pasteleira. Oh, creo que hai alguén que quere gañar 50 euros. A ver. Hola, que tal, Eligio? Boa tarde. Hola, boa tarde. Así que eres de Ourense. De Ourense, sí. Sí. Oi, sí, dixo eu, ti eres moito tamén de comer así doces destes. Sí. Sí, son bastante larpeiros, sí. Eres bastante larpeiro, sí. Non te escoito moito, pero máis ou menos sei o que dís. Sí. A ver, por 50 euros, que delicioso recheo levan os bolos de vento de Merchi? De crema pasteleira. 50 euros, que va a probarse. Un aplauso. Bueno, moitísimas grazas por chamar, é un bico enorme. Gracias. Veña, chao, chao. 50 euros que van para Ourense. Querido Óscar, Voulle coller así as mans aos cociñeiros. Temos un cociñeiro e xulgando aos cociñeiros do Voltas co Prato. Pola victoria deste venres previo ao luns, previo ao martes de defuntos. Ai, ai. Vamos alá. Antevíspera. Temos, por un lado, os bolos de vento de Merchi recheos de crema pasteleira e, polo outro lado, os osos de santo de Xulio, que casi rompen. Pero, bueno, tiñan pinto de estar vos, é verdade. No, aguantaron ben. Recheos dun chocolate... que se me estaba caendo a min a baba. Óscar de Vilatuxe, en Lalín. Un home comprometido co seu localismo. Ei. Con Vilatuxe. Nada. Pois os bolos de vento están ben. Un clásico. Bueno, teñen bo sabor. Pero os paus de santo, pois, é novedoso. Teñen un sabor amargo do chocolate. O doce da almíbar, o fruto seco, o oso de santo. O oso de santo de Xulio gaña o Voltas co Prato no día de hoxe. Moitas grazas, grazas por vir, pasaxe no ben. Sí, sí. Foi todo un prazer. Señoras e señores, nos marchamos. Mañan non hai a Voltas co Prato, pero luns sí. E máis, quen anda aí? Quedan agora co Hora Galega nesta previa do día de todos os santos. Chao. Adiós. They have the receiver of faith.